O Maio Vintage volve a Rúas de Boiro coa súa décima edición. Haberá máis de 40 postos de artesanía, diferentes actuacións e contará coa participación da AVE. Hai 10 anos botou a andar en Boiro o Maio Vintage da man da Asociación Creatura e agora consolidouse e converteuse nunha das iniciativas culturais máis importantes do municipio. O vindeiro sábado, 6 de maio, a Rúa Peonil volverá a encherse de postos, comerciantes e visitantes para gozar dun día especial. Un escaparate de toda a creatividade boirense. Por ese lado, despois coincide que está tamén moi participada polo comercio, pola hostelería, por toda a xente da rúa. É unha actividade que se sinte moi propia por parte da cidadanía, que podemos decir que cada ano xunta unhas 3.000, 4.000 personas durante todo o día, unha actividade de gran formato, e estamos moi, moi orgullosos de que sea... De que sea así, hai que decir que o Concello de Boiro sempre foi financiador e acompañador, digamos, deste proceso cidadán e participado deste mercado cultural. Que este ano volverá a contar coa participación da Asociación Boirense de Empresarios. Animamos a que todos os comerciantes pois, quiten algún percheiro á rúa, se caractericen. A hostelería animamos a que faga pois, non sei, pois, algún menú especial para esos días, Maio Vintage, que todo o mundo se caracterice un pouquiño para dar máis ambiente, se cabe, a este evento. Nada, como decía, eso, é un evento que repercute moitísimo en Boiro. O último ano, pois, así se veu, non, as calles estaban ataigadas de xente, empeza pola mañán e acaba pola noite, hai todo o día, pois, ambiente. E diversas actividades pensadas para todos os públicos. De música para adultos, DJs durante todo o barrio animando ao que son toda a rúa onde ten animación o Maio Vintage e programación tamén para o público familiar e infantil. Haberá os concertos ao mediodía de Meiga e finalizamos con Heroínas e as actuacións dos DJs Pidechas o Corpo, Rasca e Pincha e Baño Checo. En canto á programación máis familiar ou infantil, teremos de novo a Nelson Quinteiro, co Teatro Cabaré, e a Marta Ríos. E, como non, volveremos a ter o Obradoiro de Elaboración de Maios, que xa é parte tradicional desta festa, con Trebello e co colectivo Turbina. Ademais de contar un ano máis co Obradoiro de Baile, a Rúa Peonil enchera a sede postos, xa que participarán 44 que contarán con artesanía, artigos de ilustración ou obxetos de segunda man. Consíguese gracias á sinerxia de todos estes colectivos. Boiro crece culturalmente gracias a todas as asociacións e colectivos que sempre se xuntan para facer diferentes actividades. E esta é unha mostra. O día 6 de maio volveremos a ver, estou segurísima, as calles de Boiro ateigadas de xente durante todo o día, como ben comentou Alberto, sobre 3.000 personas pasan ese día con nós disfrutando de todas as actividades que acaba de comentar Marga. Entón, a mí me parece importante recalcar sempre en esta casuística que se dá. O vindeiro 6 de maio, Boiro vivirá a décima edición do Maio Vintage, polo que haberá actividades dende as 11 da mañá ata as 8:30 da noite.